Os libreiros agardan que o traslado dos seus stands ao xardín de Padre Feijó non reduza a participación dos clientes no Día do Libro. Este ano, por primeira vez, cambiamos de ubicación. Eleximos esa, inda que o Concello dábamos outras alternativas, como Alameda, pero creemos que donde temos que estar no paseo, xa que non podemos estar no paseo, al final estamos nunha prolongación do paseo. Bueno, eu creo que o sitio, a ver, está, creo que está bastante extendido. Desde as librerías hemos feito un esforzo importantísimo en avisar a todos os nosos clientes que vamos a estar aí, con cal, bueno, estamos esperanzados de que o día será bo. Ademais, unha cosa moi importante para nós é o clima. A climatoloxía é boa, con cal, espero que mañá xa moito público. Despois de 30 anos na Rúa do Paseo, levan feito unha intensa campaña para dar a coñecer a xente que este ano a feira cambia de ubicación. E ali estaremos 10 librerías, cas novedades editoriais, como todos os anos, repartendo un clavel con cada libro que se merque e facendo un 10%, que, bueno, é un detalle, non é que se xa moito, pero, bueno, que pode axudar.